O Concello de Boiro porá en marcha un curso de formación en operacións básicas de restaurante e bar enmarcado no Plan de Accións Formativas para Desempregados. Consta de 368 horas lectivas que se impartirán entre maio e setembro en horario de 9 a 2. O programa inclúe módulos específicos das especialidades de hostalería e restauración e tamén contidos transversais para a integración laboral. O número total de prazas está limitado a 15 e para formalizar a inscripción tan só é preciso estar rexistrado como demandante de emprego no Servizo Público de Emprego de Galicia. Os interesados poden obter máis información no Departamento de Orientación Laboral do Concello de Boiro. O curso, financiado pola Consellería de Emprego, inclúe tamén a realización de prácticas en empresas. Neste punto, a Asociación Boirense de Empresarios colabora no desenvolvemento dos programas integrados de emprego que desenvolve tanto o Concello como a Asociación Amicos. En ambos os dous casos, os socios da patronal poden beneficiarse desta colaboración, tanto acollendo traballadores en prácticas como solicitando das bases de datos os perfis dos participantes para a súa posible contratación.